Soy de quinto B y me hice una guitarra que es de familia de corda, concretamente punteada. Sona máis ou menos. Hola, chamame Santiago Vázquez Pombal, son de quinto B, fixen unha maraca. Chamo Juanjo, a este instrumento chameille guitarra española. Está feito con materiales reciclados, só así. Hola, chamome Borja, de quinto B, fixen uns bombos con macetas, pantalóns vaqueiros vellos, se toca as mans, instrumento de percusión. De quinto B y esta es mi flauta travesera. Está feita de un tubo de PVC, corcho en cinta de cera y decorada con cinta de sila y cinta decorativa. Es la familia de Bento Madeira. Eu fixen un pau de chuvia, da familia de percusión, eu fixen con dous rollos de cartón, de papel de cociña, palillos, témperas, cartón, cinta de carrocero e arroz. Son Brais e fixen un instrumento de vento. É moi sinxelo de facer e só necesitamos madeira e bambú. Chámase flauta de pan e só así. Hola, chamame Maña, de quinto B, fixen unha guitarra con cartón e témperas, só así. Eu chamome Jessi e fixen un tambor de man que é da familia de percusión, decoreino con cinta adhesiva negra, caramelos e un lápiz. Só así. Fixen unha flauta de pan. Está feita con canas e decoreina con pegatinas. É da familia de Bento Madeira. Só así. Fixen un instrumento con madeira e unhas chapas. Son así. Eu chamome Borja, fixen un instrumento chamado guitarra de 4 cuerdas, só así. É de familia de corda, en concreto corda punteada. Eu fixen maracas. É da familia de percusión. Eu utilicei bolas de plástico, 4 culleres de plástico, selo decorativo e arroz.